Seguimos agora con Adrián Casanova Chiclana, que ven da Unidade de Investigación Clínica de Lugo, do ULA, FIDIS, e o título da presentación de Adrián é ULA R, Potencialidades de R na Investigación Sanitaria. Que non queres, Adrián? Hola, moitas grazas, pola oportunidade de poder estar aquí, grazas á organización e a todas as ponentes e ponentes. Esta presentación divídese en tres partes sinxelas. Vou comezar polo principio, por unha introducción. Vou empezar un pouco de xeito personal. Esta é a miña terceira participación consecutiva nas jornadas de R. Anteriormente, como se ve na marxe inferior esquerda, eu presentei traballos relacionados con ómicas, xenómica, transcriptómica, especialmente xenómica, enfocados na conservación de especies, xenómica da conservación, como o traballo que presentou Carlos, dun TFM que tiven o privilexio de cotitularizar, e tamén aplicada á xestión pesqueira, acuicultura, búsqueda de poboacións resistentes a enfermidades en bivalvos, etc. Froito deste traballo, participei un par de veces mostrando aplicacións de paquetes de R. Sen embargo, froito, un pouco da non estabilidade do mundo da investigación, agora estou nunha fase de transición profesional. Este mes de agosto empecé a traballar no Hospital Universitario Lugus Augusti en un cambio de enfoque. Bioinformática, vou traballar con ómicas, pero en investigación sanitario e en humano en vez de das dúcia de especies que traballaba anteriormente, diferente tipo de plantas, animais e diferentes obxectivos. Este é o lugar. Recentemente inaugurouse a Unidade de Investigación Clínica, que agora na actualidade está na fase de contratación de persoal, no que me incluo eu, que fui contratado en agosto, así como que estamos na fase de adquisición de equipos informáticos, de material de laboratorio, un secuenciador, etc. Esta unidade, un pouco as funcións que tería, que se poden resumir a grosso modo en 4, sería secuenciación, xenómica transcriptómica aplicada a investigación sanitaria en humanos, servizos de bioinformática asociados a estes datos ómicos e a outro tipo de datos, tamén servizos estadísticos, divulgación científica e tamén formación en software libre e gratuito do persoal asistencial e sanitario. Fai tranquilamente 10 anos, estamos traballando cun volume de datos, como vemos nesta bola Genki, de diferentes procedencias, diferentes niveis de estructura, por suposto, en canto a procedencia, e máis especialmente en humano, ten que haber consentimento informados, etc. E son volumes inconmensurables. E aquí teríamos un Son Goku que ten que xestionar isto, que sería a persoa bioinformática. E xestionalo pa que? Pa que teña unha aplicación clínica na imaxe da dereita no día a día, na práctica clínica. Isto é o campo da medicina translacional e un pouco na función na que eu tamén me movería. O como? Por un lado, necesitamos capacidade de computación, equipos informáticos a nivel local, pero que teñan certa autonomía, que teñan, imaginadevos 128 GB de RAM, 20 teras de almacenamento, tal. Pero aparte diso, de equipos un pouco potentes, tamén necesitamos, por suposto, o apoio de centros de supercomputación, como afortunadamente aquí en Galicia temos o CESGA. Finalmente, tamén necesitamos ferramentas bioinformáticas. Temos o hardware, pero necesitamos tamén o software. Aquí xa comentou varias vantaxes previamente Julio, entón vou parar moito. No contexto de investigación sanitaria, R ten máis de 25.000 paquetes, que ten unha polivalencia bioinformática, tanto para análisis máis xerais, como nalgún paquete máis específico para o eido sanitario, que explicarei despois, como Optimal Cut Points. E, sobre todo, tamén para vendelo a nivel formativo no persoal asistencial e investigador no eido da sanidade, é que é un proxecto viable, que xa ten unha trayectoria e ten multitude de recursos. Xa non son tutoriais e libros máis xerais, senón tamén específicos con datos sanitarios para que tamén a xente poda ter un contexto. Está en todos os sistemas operativos e, por suposto, no CESGA, e tamén cando unha unidade ou un centro de investigación quere apostar pola ciencia aberta, R e os paquetes de R cumplen cos principios FAIR por o Research Software, que están publicados neste artigo do ano 2022, descritos en máis detalle na primeira táboa, pero que basicamente que o software usado para investigación é atopable, no caso de R, gracias a repositorios públicos como CRAN, accesibles, código aberto, que o cal, como se comentou Julio anteriormente, reproducibilidade, transparencia, tamén é gratuito, que é fundamental,
Que tamén sexan linguaxes interoperables, por exemplo, R pode interoperar con Python, como co paquete Reticulate. Aparte tamén manexa dúcias de formatos de datos que son estandarizados nos diferentes campos de investigación no eido sanitario, pero tamén en calquera outro, e tamén que tamén sexan paquetes reutilizables que se poden implementar en diferentes pipelines, que se podan modificar, etc. Agora vou empezar por unhas serie de utilidades de R con uns exemplos. O que sí quero enfatizar, bueno, tanto é a primeira versión de R empregada como tamén o de R Studio. Todos os datos, porque levo traballando de agosto, foron xerados aleatoriamente basados con inteligencia artificial, baseados en situacións realistas. Non son resultados propios, aparte tamén co tema humano, hai que ter moita precaución cos que se pode ensinar ou non, porque entra o tema de privacidade, os datos son máis delicados. En canto a formación, pois estamos preparando un par de cursos tanto de JASP, como comentou tamén Miguel anteriormente, como de R. No caso de R, a formación que vamos a facer, queremos enfatizar en que na propia lógica, ir paso a paso, sobre todo que a xente perda a animadversión aos comandos, unha animadversión que perciben tanto na universidade por parte do alumnado, non? Tamén certo medo, como o propio medo atávico que se pode chegar a ter. Aquí temos un exemplo moi sinxelo, dunha lógica, de un exeto de R, cargar un CSV. Estos son os datos xerados aleatoriamente duns 100 pacientes, en que hai variables demográficas, como idade, sexo, actividade física, colesterol, patoloxías, etc. ¿no? Cuantas variables definidas. A nivel de estadística descriptiva, xa falando de formación, se pode facer cosas moi sinxelas, de media, mediana, etc., co paquete base, con un comando totalmente sinxelo, ou incluso cosas máis visuais, como co paquete SchemR, en que se pode ver tamén os missing data, asistencia de espazos, se pode ver na parte inferior, mediana, media, percentís, desviación estándar, un pequeno histograma, etc., con comando realmente sinxelo. Isto é un pouco a estrategia que vamos a seguir na formación para intentar captar xente para R. Logo pasaríamos con Dippler, GT Summary, análisis un pouco máis complexos, pero basicamente que as análisis sinxelas fanse sinxelas e ir crecendo pouco a pouco. Estos serían exemplos de paquetes máis generalistas, estadística descriptiva, pero logo podemos ir a unha oferta moi interesante de paquetes moi específicos, por exemplo, paquetes Psych. Pode ser interesante calcular a alfa de Cronbach, que se move nun rango de 0 a 1. Esta alfa o que tende a medir é a fiabilidade dun test a través da súa consistencia interna das respostas obtidas. Por exemplo, queremos medir a ansiedade, vamos a crear un test, facemos unha proba piloto con 50 pacientes, o ítem a medir a ansiedade, e queremos ver se as respostas obtidas en cada unha das cuestións son coherentes entre sí. Se foran perfectamente coherentes, correlacionadas, sería un 1. Pero se hai preguntas que ao mellor sale do ítem que poden meter ruido, vai nos dar unha alfa de Cronbach moi inferior. E para iso temos este paquete. Sinceramente, con estes comandos moi sinceros, bueno, logo hai no manual, en CRAN está definido, hai moitas variables, hai diferentes variables, diferentes opcións, etc. Se pode obter cos datos xerados unha alfa de 0,97, no caso coas preguntas anteriores, ou fixen con 5, dun test ha creado previamente, pero tamén podemos obter cousas moi interesantes como varía esta alfa se eliminamos algunha das cuestións. Aí podemos ver se algunha cuestión está metendo ruido, se a temos coa proba piloto, se a temos que eliminar ou a temos que redactar axeitadamente, pois está xerando algún tipo de problema cos pacientes. Outro exemplo que vou presentar, esta vez co paquete Optimal Cut Points, son os datos que xeramos con 15.000 pacientes, dos cales, CSV, 15.000 liñas, tíamos un encabezado, tíamos variables demográficas, sexo, idade, o nivel en sangue dun determinado biomarcador que creemos que está asociado causalmente á presencia ou ausencia dun tipo de cancro. Vale? Este tipo de cancro ten para diagnosticarlo de maneira definitiva ten que facer unha biopsia, pero esta biopsia resulta invasiva. Isto está baseado en datos reais. Entón hai unha decisión, facer ou non a biopsia. Entón temos pola parte esquerda todos estes datos para saber decidir ter un umbral de concentración en sangre do biomarcador que nos indique por encima deste umbral é recomendable facer a biopsia, por debaixo do umbral, pois ao mellor temos que monitorizar o paciente, pero non é necesario facer esa biopsia tan invasiva, e logo pode haber como un intervalo de confianza en que tamén entra moito máis o peso do criterio médico xunto con outras variables que poda ter o paciente en cuestión. Para eso,
existe o paquete Optimal Cut Points que foi desenvolto na Universidade de Santiago, na Universidade de Vigo e no CHUS. Bueno, estes datos con 15.000 pacientes, aquí vemos un exemplo do comando, niveles de biomarcadores, cada un tiña unha concentración en sangue, presencia ou ausencia de cancro, o seto cargado, Tag Healthy, ausencia de cancro, puse en cero intuitivamente. Hai moitos métodos definidos neste paquete, provei un par deles, é recomendable probar varios, segundo tamén os objetivos do traballo, provei o Joden, que incrementa, digamos que balancea entre a sensibilidade e a especificidade, e o Value SE, que en local defines unha sensibilidade mínima que queres, neste caso 0,95, ¿no? Intervalos de confianza, etc. Bueno, aquí temos os valores, os dos métodos que teñen certa diferencia, pero a cuestión é que a partir con este método, con este, de 339 e 429, sería recomendable facer esta biopsia. Bueno, se definen unha serie de límites intervalos de confianza, e todos os valores que aparecen a partir de aquí, en azul, son relacionados coa proba con Joden. Temos unha sensibilidade que, como vedes, é inferior a obtida cando establecimos o propio valor de 0,95 co outro método, 0,86, que é bastante aceptable, especificidade e valores predictivos positivos e negativos. Isto que pode ser unha ferramenta para definir cando facer esa biopsia, e por moi invasiva que sexa para o paciente, pois merece a pena facela, e cando non, ou incluso, en caso de dúda, pois tomar o criterio máis conservador que sería facer, quizáis, non? Bueno, aquí tamén os resultados coa ROC e a AUC obtido, que foron do 95%, que están bastante ben. Logo tamén poderían facer traballos con R no eido sanitario, da aprendizaxe automática, a grosso modo, o exemplo que vou mostrar é de análise supervisada, pero tamén temos un exemplo de paquete non supervisada e por reforzo. O exemplo vai ser con supervisada e o paquete de R Caret. Aquí partimos duns datos xerados de duns 10.000 pacientes. Adestramentos serían 8.000, validación do modelo, unha vez creado o modelo Machine Learning, 2.000. Deses pacientes temos diferentes variables. Bueno, aquí a resposta, ou a pregunta que temos é cal é a probabilidade de reingreso dun paciente aos 90 días. O ideal sería cero, non? Temos variables demográficas, a patoloxía principal do paciente, comorbilidades, se hai diferentes enfermedades a partir da principal, infección nosocomial, é dicir, se tivo infección hospitalaria, duración de ingreso previo, UCI, e sobre todo deses 10.000 pacientes o que temos é se tiveron reingreso, si ou non, aos 90 días. Bueno, defino... Bueno, aquí usei un modelo GPM, sen entrar moito detalle, fixen esta serie de comandos para logo definir para ter estes resultados, que son resultados, a ver, foron xerados con inteligencia artificial, foron demasiado óptimos, na realidade non serían tan bons, aquí temos esta matriz de confusión, pero o que sí veríamos nestes 2.000 datos de pacientes con validación que acertan os verdadeiros negativos, os verdadeiros positivos, pero que tamén existen falsos positivos e falsos negativos. Aquí simbolizo tamén con esta señal os falsos negativos porque quizáis neste contexto sexan os máis perigosos. A unha persoa que di que tes unha enfermedade e lle faz unha proba e logo non a ten, lle metes un susto, bueno, lle metes un susto, pero logo, se non, o tempo de espera non é moi prolongado, pois vale, quedou nun susto. Pero o peor é un falso negativo, unha persoa que diz, non, todo está ben, e non vai, as cosas non van ben. Isto tamén se podría ver no exemplo anterior. Vale. Logo aquí obtive unha serie de coeficientes bastante bons, xa digo, foron datos xerados un pouco ad hoc, de 0,97, sí que aquí, por exemplo, co p-valor de McNemar se ve que hai un desbalanceo entre falsos negativos e falsos positivos, aínda que neste contexto teria máis peso os falsos negativos e unha sensibilidade e unha especificidade bastante boa. E con isto que se tería con novos pacientes? Unha vez creado o modelo, teríamos unha serie de pacientes que, unha vez dada a alta hospitalaria, de ser considerado que se ten que dar a alta hospitalaria, podríamos ter unha probabilidade de reingreso, o cal implicaría certas decisións médicas como unha maior monitorización deses pacientes, previr picos de ingresos, etc. Bueno, aquí, xa digo, aparece probabilidades de 1, porque os datos os asustei un pouco para que deran valores moi bons, vale? Non sería tan exagerado, pero se vemos datos de 0,50, 0,30, pois hai unha serie de pacientes que temos que monitorizar especialmente. E logo, para concluir, xa tamén un pouco en consonancia coa charla anterior, todos os datos ómicos, procesamento de todos os datos ómicos que poderíamos xerar co secuenciador cando teníamos, espero que en 2 ou 3 meses. Esta é dunha revisión de Chua e Mohamed, que é do ano 2024. Marquei, bueno, a partir de análisis bibliométricos, etc., o que temos é un abano enorme de paquetes para facer
xenómica, transcriptómica, proteómica, no campo da xenómica, a detección de variantes, a anotación desas variantes, xestión de bases de datos, e tamén dos outros paquetes que falei en outras ocasións, pois, por visualización dos mesmos, por exemplo, como se ubican as variantes e as frecuencias alérgicas como o paquete de R-ideogram a logo do xenoma, etc. Tendo un abano increíble. En canto ás conclusións, un pouco, quizás son un pouco obvias, sería recomendar o uso do entorno de R en calquera campo de investigación, incluído o sanitario. É evidente isto, sobre todo cando estou no bloque sanitario, pero tamén é verdade que para min isto implicou unha reciclase, ou está implicando unha reciclase bioinformática, e aínda que sepa que R ten moitos paquetes no eido sanitario, é fundamental ter o mapa cos diferentes camiños e logo, por suposto, percorrelos. No? E logo tamén, un pouco baseado un pouco na miña propia experiencia, é dedicar tempo a explorar eses paquetes, deseñar novas rutas bioinformáticas, asesorar, bueno, digamos o que sería facer unha revisión, no? E darlle unha oportunidade en calquer cambio profesional que podamos ter ao longo da vida. E sen máis, moitísimas gracias. Gracias, Adrián. ¿Alguna pregunta? Gracias, Adrián. Non teño unha pregunta, simplemente teño un agradecemento, agradecerche porque aceptaras, non, volver a estar aquí un ano máis, e tamén pois pola túa charla, pola túa labor que faz, non? Pois de educar no ámbito hospitalario agora, non? Nesta idea da filosofía de R, da reproducibilidade, vale, entonces este momento, pois tedes o problema de que ainda estades a espera de datos, pero xa ves que estades xerando datos coa IA para poderes mostrar exemplos, non? E, bueno, creo que esa é a misión, a verdad, pois darche un agradecemento especial. E tamén, bueno, vexo que colaboras con Andrés Blanco, egresado do noso mestrado, Mónica López Ratón, egresada do noso programa de doutoramento, que decir que se vexa, non, que ao final que non traballa un só, senón que podemos traballar coas cousas que fan outros, non? E que é moi importante, e, bueno. Bueno, é fundamental ter equipos multidisciplinares, senón é imposible. Tal cual. Gracias. Una pregunta facilita. Hablaste de formación del personal clínico. Sí. Como es un tema que me toca bastante preguntarte, si ya empezasteis con eso, ¿encontráis resistencias? Bueno, lo primero que estoy preparando es el curso de JASP. A mí me dieron luz verde para realizarlo. Lo único, claro, sí quería hacer un sondeo al personal sobre intereses y tal para ajustarlo del todo, pues he hecho ciertas preguntas para decir voy a ajustar el temario a lo que la gente me pide, ¿no? No, sí que teño que xestionar con certas cuestións de informática, de que se pode instalar con certa facilidade en equipos e tal, é unha cuestión máis de logística, pero por ahora a xente que eu comentei parece boa idea, que me están dando luz verde. Nosotros ahí nos encontramos, que las acabas de nombrar, con dos resistencias. Una es el propio sistema, sí. Es decir, en la red del Sergas no se puede instalar cualquier software y eso ya es un problema. Sí. De ahí salió BioStatFloss, porque sí. No hay que instalarlo. Y la otra es que inicialmente nosotros también pretendimos dar... ya hablo hace años, formación con R y o les das un entorno gráfico que puedan utilizar o ir a la consola y empezar a trabajar con ellos es tremendo. Entonces sí que es bueno que exploréis cosas como JASP o como Yamovi para... Sí, quizá como primera aproximación y luego vender un pouco todas as posibilidades de R ao final do curso, como, bueno, vamos a facer isto, se vos animades... Sí, quizáis non entrar primeiro con comandos. De todas maneiras, a miña experiencia con uns cursos que fixen ou docencia con R, empezar moi liviano, con cousas que seguro que calquera persoa lle vai salir. Entón, a persoa vai collendo motivación, vendo a lógica, como, por exemplo, do read CSV, é unha tontería, pero, bueno, read, leer, tal, que vayan vendo a lógica moi pasada nas primeiras sesións, pero que sexa un 100% de a todo o mundo nos sabe. Entón, xa
das un saltito, vas dando saltitos, hai menos, creo que, pola miña experiencia, hai menos medo, máis menos resistencia, senón ese medo de, non me sae, frustración. Máis que medo é a frustración, isto non me sae, eu pa isto xa non valgo, bueno, se empezamos as frases lapidares en bucles, xa non, é máis complicado, claro. Gracias.